¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos una semana más a Localia Televigo, a Vigo a Debate. Y hoy abrimos además una cita, una reunión, una mesa de tertulia que queremos además que se repita por lo menos una vez al mes. En principio una vez al mes solamente, ¿eh? No se me asusten los contertulios. Es una cita en la que queremos invitar a esta mesa a personas que han participado activamente en la trayectoria política de Vigo, en la representación de Vigo en las distintas instituciones y estamentos, para conocer su óptica, su punto de vista sobre problemas relacionados con la actualidad. Conseguiremos distintos puntos de vista, seguro que muy interesantes, sobre asuntos de actualidad en los que habitualmente estamos acostumbrados a que participen seguramente siempre los mismos interlocutores. Estos puntos de vista de personas que han formado parte de la trayectoria y del momento actual que vivimos en la historia, pues seguro que nos aporta una perspectiva muy interesante. Saludamos en primer lugar en esta mesa de debate y en la que además muy reciente has estado al exalcalde Manuel Soto. Manuel, ¿qué tal? Boa tarde, ¿cómo estás? Hola, muy boa tarde. ¿Qué tal? Gracias. ¿Todo ben? Todo razonablemente ben. Como dicía antes, sin entrar en detalles, ben. Estábamos aí moi pouco aquí nesta mesa falando e recordando aquela corporación do 79. Sí. Primera Corporación Democrática. Primera Corporación Democrática, unha charla moi interesante, me gustaría volver a repetila tamén. Olaia Fernández Davila, exdiputada histórica do BNG, que tal, agora xa nos chaman históricos. Non molesta, non? Non molesta. Histórico no sentido positivo sempre. No sentido positivo porque se fixou un traballo moi importante do BNG, levando moitos temas nos que estábamos neste outro lado da trincheira. Sabemos o traballo que se facía no Congreso dos Diputados para que se falase sobre temas máis cercanos, temas máis de Vigo, dos que moitas veces é máis complicado que se fale. Sí, eu desde logo estou satisfeita con ese traballo, ese labor, e é o que a día de hoxe me sigue satisfacendo. E queremos recuperar o teu punto de vista para outros temas da actualidade. Boas tardes a todo iso. Boas tardes. María Xosé Porteiro, vamos, non sei nin por onde empezar. Exconcelleira, periodista, escritora, exdeputada autonómica, exdeputada no Congreso dos Deputados, representante da Xunta de Galicia en Argentina. Non sei, por onde darche o saúdo de vida. Somos colegas, sobre todo por aí, soy xornalista, sigo sendo, pero moitas gracias pola presentación e polo convite. Gracias. Tamén, tampouco é a primeira vez que estás nesta mesa de debate. Moitísimas grazas por vir. Manuel Pérez, tamén outro histórico, exalcalde de Vigo, pero tamén con representación europea, e unha longa trayectoria política. Manolo, que tal, como estás? Boa tarde. Hola, boas tardes. Nada, poñémoslle unha etiqueta de ex, na situación de xubilado como inspector de traballo, pois estes son ex en todo. Ex en xeral, pero con opiniones seguro que moi de actualidade. Tamén ex conselleiro. Tamén ex conselleiro, certo. Teño ex senador, ex conselleiro da corporación da que vostede, tú fuches alcalde, ex presidente do Eixo Atlántico, en fin, unha vida... Por eso, vaya currículo. Moi ocupada. Puntos de vista, como vemos, plurales e sen dúbida, todos moi interesantes. E queremos traer distintos temas. Intentaremos que o debate sexa dinámico, podedes, desde logo, isto é unha tertulia, falar entre vos, e sempre se presupone, desde logo, e sí que así é a educación e o respeto nas intervencións, pero, temos moitos temas en riba da mesa. Eu non sei, falábamos aí onte sobre os temas que imos tratar, eu penso que fon demasiado xeneroso con eles, porque seguro que non vai dar tempo a falar de todos eles, pero, a mí se me parece, gustaríame que falásemos sobre un dos temas do que máis se está falando agora mesmo, que a folga na xustiza, cunha situación de parálise absoluto, máis de 800 suizos paralizados en Vigo, e unha negociación completamente enquistada entre os traballadores, neste caso a Xunta de Galicia, que ten que desbloquear. Non sei cal pode ser a solución, a chave, se os sindicatos piden demasiado, a situación está paralizada completamente por parte da Xunta de Galicia, que tamén está enrocada e di nos podemos chegar hasta aquí, pero non podemos chegar máis alá. Os ciudadanos, en definitiva, que son os que acaban pagando as consecuencias con procesos e procedimentos que incluso en algúns casos os servicios mínimos non chegan a solucionar. Falamos de persoas, incluso casos suizos relacionados incluso con dos temas máis delicados, polo menos na miña opinión, que a violencia de xénero. Non sei, Olaia, por exemplo, empezamos por ti.
Como ves este conflicto? Bueno, eu, en primeiro lugar, quixera decir que antes de que comenzara a folga dos funcionarios da Xustiza, xa viña sendo noticia a paralización judicial que había, é dicir, un retraso moi grande na tramitación dos asuntos, xuizos que se tiñan que suspender porque non había posibilidades de leválos a cabo por as deficiencias que se tiñan no xuzgado, etc. Digo isto porque eu creo que se está facendo moito fincapé ou solo fincapé na reclamación das persoas que están en folga da cuestión económica e, en cambio, hai outros puntos que son tamén importantes nesas reclamacións e que, desde o meu punto de vista, a Xunta tampouco está facendo absolutamente ningunha oferta, non? E isto son puntos que están relacionados co incremento de plantilla, que todas e todos sabemos que desde que comezou a crisis hubo non somente os despidos daquelas persoas que non eran funcionarios no primeiro momento, pero que ademais levamos un montón de anos que non se están repoñendo as baixas que hai na administración, neste caso na administración da Xusticia, pero no resto da administración non se están sustituindo as baixas, ademais do que ao mellor sería conveniente de incrementación de plantilla por as necesidades, neste caso concreto, dos asuntos que se van acumulando no xulgado. Demanda similar a que levan moitas veces moito tempo tamén demandando os traballadores sanitarios. Por iso digo que en toda a administración, neste caso estamos a falar da administración de Xusticia, pero, bueno, na sanidade é un clamor, na sanidade xa é unha cousa gravísima o que está a pasar, porque mesmo se anulan camas no hospital porque o que non hai é persoal para atender os enfermos e se cubren esas camas, non? Entón, eu creo que iso hai que telo en conta porque nesa reivindicación que están a facer os traballadores en folga tamén estamos implicados cidadáns, que somos os que estamos a sufrir, no caso daqueles que teñan asuntos que ser tratados na administración de Xusticia ou nos xuzgados, pois tamén estamos interesados en que se resolva esa cuestión, non? Sin esquecer, por suposto, o lexítimo dereito e que está na reivindicación do incremento económico que están a plantexar, porque tamén neste tema, desde estes últimos anos, o poder adquisitivo dos funcionarios foi reducíndose ampliamente, non solamente polos recortes dun primeiro momento, sino porque non se foron incrementando anualmente e, polo tanto, hai un poder adquisitivo que se perde. A mí me parece que é xusto o que están a reclamar estes traballadores en folgas e penso que a Xunta de Galiza, que realmente a administración, porque as competencias en relación ao que son os traballadores funcionarios, non os, digamos, o elenco, por decirlo de algún xeito, de xuíces, fiscais, etc., que eso corresponde ao Ministerio de Xustiza, pero que son os traballadores administrativos, etc., son da Xunta de Galiza, e eu penso que a Xunta debería ter un papel moito máis razonable do que está a ter en este momento para resolver o problema, non? Manuel. A mí me parece que ten moi boa parte de razón o que di Olaya. Hai unha cousa evidente que non entendo como a oposición nega. Me refiro a nivel do tema económico en España en xeral. Teño escoitado a oposición moitas veces prácticamente negar o crecimento, o medro económico que ten habido no país. Iso me parece ridículo, porque ten habido un medro económico evidente. Empecemos por aí. Agora, a costa de que foi o medro económico? O como é o que si eu discutiría fondamente. A costa fundamentalmente dos salarios de traballadores, a costa de despidos e a costa de aforrar, entre comillas, en servicios, a costa de rebaixar servicios públicos. Por aí é por onde se consiguen as medras económicas. Entón eu a medra económica reconozo, evidentemente, pero desde logo o como se chega de ninguna maneira. E agora que estamos, e que se alardea tanto do goberno de España, de que estamos nunha situación estupenda, crecimento 3% e bla, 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 que me parece moi ben, me parece certa, e alegome moito de que esteamos aí, por que non se utiliza realmente esa situación de bonanza económica para empezar a restituirlle aos traballadores dos servicios públicos, en primeiro lugar, o que se teñen? Olaya cito os da sanidade, eu cito tamén as policías. Me parece escandaloso o tema da seguridade, tamén xa de paso, por botar outro tema en riba desa. Polo tanto, os sindicatos policiais. Claro, é que polo tanto, non é unha casualidade, non é un feito aillado. Hai unha política do goberno de España que realmente ten minusvalorado o traballo
dos servidores públicos, e iso hai que recuperarlo, e canto antes mellor. E digo máis, non só por un feito de xustiza, non só porque o merece, sino tamén porque será beneficioso para a economía nacional, porque incidirá positivamente no consumo, cousa que se fixera un incremento de salario razonable, ainda sería moito mellor para Esa todos. espiral da economía, Manuel. Sí, vamos a ver, evidentemente estamos ante un problema, coido que complexo, mesmo moi complexo, porque además hai no aspecto económico, me parece que hasta onde eu entendo, dous elementos, unha parte que dependa de, chamémoslle Madrid, do Ministerio de Xusticia, e outra parte que dependa da Xunta, xa que logo había que poñerse nos dous puntos. Logo ven a cuestión, evidente, das medras económicas, decía Manolo Soto, con o criterio que este país ten prosperado moito. O que pasa é que a min moitas veces gustame decir que a min e aos meus amigos non lle chegaron aínda as medras. Evidentemente, houbo unha falta de tasa de reposición de funcionarios, non sei, en materia de oposicións de corpos nacionais nas que se convocaban anualmente 40 ou 50, pois convocáronse 10 ou 15, bueno, pois todo eso traduciuse aminorado un pouquiño polos elementos tecnolóxicos, evidentemente a informática, os modos, as técnicas modernas axudaron moito, pero aínda así hai un elemento que é o medio humano que é necesario que funcione. Logo, evidentemente, eu quero pensar que desde a outra parte, a parte de enfrente, neste caso, os poderes autonómicos, lle teñan un certo resquemor ao efecto dominó, porque no momento en que houvese unha certa xenerosidade para solventar o problema mediante un incremento, mediante a concesión de maiores aumentos dos que se está falando, inmediatamente iban a vir outros. Isto pasaría un pouco como no ámbito da política das comunidades autonómicas, aí está a Cataluña, pero xa escoitamos o País Vasco ben recentemente, non? Hai, evidentemente, un perxuízo grande para os cidadáns, que a min personalmente é o que máis me preocupa, non? Polo retraso dos xuicios, xa a xusticia é lenta, e decía un profesor italiano, Redenti, un procesalista de principios do século pasado, dixo, xa o dixera Séneca, a xusticia que é lenta non é xusticia. Este italiano tiña unha expresión moi simpática nunha economía do sector primario. Dice, si a sentencia chega tarde, isto non vale de nada si entre tanto escaparon os bois. Supoño que os bois era o elemento no que lle embargaban, o que vendían para poder cobrar a indemnización. Pois se a xustiza lenta non é xustiza, que será a xustiza paralizada, non? Pero eso xa o dixo Séneca, porque imaginemos, debía ser seguramente sempre lenta a xustiza. É dicir, que o problema é un problema social, a parte do problema económico, evidentemente, eu non teño a solución, a pedra filosofal para nin me corresponde, nin a competencia, afortunadamente, para ter que resolvelo, pero que hai que facer, pois, non sei, se unha apelación aos traballadores, desde o respeto ao seu dereito, desde a difícil comprensión a veces de que non se respeten os servicios mínimos cando estamos falando de servicios esenciales para a comunidade, e tamén a outra parte, a parte da administración pública responsable, para que tenten de chegar a un acordo que facilite un pouco máis a vida dos cidadáns. Eso sí. Unha folga no ámbito dos servizos públicos é sempre unha folga distinta á folga habitual nunha empresa, porque o empresario é o Estado e os accionistas somos os cidadáns. En algunha medida é moito máis difícil facer presión co abandono do posto de traballo en algo que non somente lle vai prexudicar o empresario, sino o teu veciño. Son folgas difíciles de xestionar e difíciles de chegar a bo fin, porque ao final é certo, e que somos funcionarios sabemos que na opinión pública somos privilexiados, e somos en boa medida, pero tamén pagamos os recortes en primeira persoa, cando hai que anular subas salariais, pois podemos estar conxelados durante moitos anos, etc. Hai un nivel de resistencia de soporte do consumo tamén
que fan ou que se fai precisamente polos funcionarios, e unha reivindicación salarial que ao final o é directamente salarial, aínda que todo o que se dixo aquí comparto plenamente, hai unha serie de problemas estructurais ao redor dos servicios públicos, da falla de recursos, etc., que inciden na dificultade do traballo, pero ao final hai unha reivindicación salarial. E entón eu creo que é difícil que consigan o que queren exactamente, porque non van ter o apoio dos accionistas, é dicir, de nós. De todas formas, é moi interesante, imaginemos que este plantexamento se dera e que tivésemos pechadas as escolas con servicios mínimos equivalentes ou os hospitais ou os bombeiros. Imaginemos o que pasou o día dos lumes. É dicir, hai servicios públicos, todos os servicios públicos son imprescindibles, uns máis que outros, porque afectan de maneira diferente. Pero hai unha cuestión difícil, eu insisto, creo que facer unha folga neste sector é especialmente difícil, ten a sartén polo mango o empresario, máis que ningunha outra, e ademais a xente sabe que o funcionario pode non gañar algo máis, pero non vai perder o seu posto de traballo. Todo isto é simplemente reflectir a realidade. Eu non digo que isto sexa nin bo nin malo, pero creo que está xogando aquí. E logo esta cuestión específica de Vigo. Vigo, como sempre, para ter algo que teñen outras cidades que son capital de provincia e ao mellor con moitas menos necesidades e demandas da poboación, ten que sufrir moitísimo máis. Isto forma parte xa da nosa historia, estamos tan afeitos a iso, pero non por iso deixaremos de protestar. E é verdade que aquí sempre, para ter máis xulgados, para ter máis servicios, para ter unha biblioteca, para ter o que sexa, hai que montar un follón. Hai que gritar máis. Forma parte xa, é dicir, é como estas parellas que se non se berran non se entenden. Bueno, pois no caso de Vigo isto pasa. E claro, unha cousa sumada a outra fai que aquí sexa moito máis difícil ser funcionario ou funcionaria de xusticia, porque teñen un atraso efectivamente, de medios importantes. Por último, creo que para calquera funcionario e funcionaria, neste caso, mellor non tanto, porque é un trastorno menor dentro de que un trastorno importante, pero me poño na cabeza dunha enfermeira, dunha doctora, dunha profesora, que sabe que a súa inasistencia ao traballo prexudica gravemente a vida das persoas ou a formación de persoas. Entón, que difícil é tamén, e tamén o digo para que o resto da ciudadanía sexa algo empática ou se solidarice, o difícil que é tomar a decisión de ir á folga desde un servicio público. Como reflexión. Non, pero ademais que non é sinxelo, porque precisamente o acumular días de folga non solamente supón que eses días non cobres, que tamén, senón que supón que se vai acumulando un traballo que logo vas ter que despexar. Vamos a ver, a Pero os papeles poden esperar, os enfermos non. En esencia, a filosofía da folga está en trasladar ao cidadán unha situación de malestar que neste caso padecen os funcionarios dos xulgados. Eu quero recordar nunha ocasión en que un colectivo pequeno de funcionarios dixo, oye, isto solamente vamos a ter que ir a unha folga. Un dos que estaba ali, que quen fala, dixo, cuidado, porque se a folga non se nota, de pouco nos vale. Entonces vamos a acudir afortunadamente, cuidou, non, digo, bueno, pois xa o dixen, non fomos a folga. Pero, evidentemente, o problema da folga, porque a veces a un empresario hasta se llevan a unha folga lle fan un favor. Vamos a pensar ese que está pensando en plantexar un ERE porque ten un exceso, un estocaje de produción que non lle dá salida. Si me vas a unha folga, non teño que cotizar por ti, estarme facendo un favor. E alguna vez lle teño dito a algún comité de empresa que veo a falar comigo no traballo, oye, vamos, valorai que é o que vos interese, porque neste caso me sospeito que facedes un favor. En segundo lugar, quixera poñer sobre o tapete unha idea que a min se me parece que tamén, porque calquera de nós tuvo que estar sentado en frente dunhas posibilidades de folga, recollida do lixo, a min pasoume, supoño que a vos tres cuarto do mismo. Eu, nun momento, fixen a negociación oportuna, despois de non sei cantos días, aquelo zanjouse, pero previa explicación de dicir, mirade unha cousa, eu aquí sou o administrador dun escarto, eu non sou, eu por min, que pedides? Un 3, tomai un 7.
Oye, que estes cartos non son meus, cuidado. Hai que entender tamén a outra parte, non só por ese efecto expansivo que poda ter, sino por a convicción de unha rigurosa administración. Sí, eu quería comentar unha cousa ao fío da reflexión de María Xosé, porque me parece moi interesante, pero tamén me veu a cabeza outra reflexión, non? En relación cos accionistas que decía ela, que ao final os accionistas somos ao mesmo tempo as persoas que temos que disfrutar do servicio ou somos aqueles que demandamos o servicio. Doble papel accionista. O doble papel. E resulta que como eses cidadáns que somos, digamos, os demandantes do servicio, solo nos damos conta da deficiencia dos servicios cando de maneira particular o necesitamos e entonces nos damos conta que non funciona. Pode pasar no que é a Administración de Xusticia, pode pasar no da Sanidade. Por iso non é estrano que como na Xustiza, na Sanidade, que les leven, digamos, a bandeira da reivindicación para mellorar o servicio sean os traballadores do sector, porque os traballadores do sector son os mellores coñecedores do que está a pasar e os usuarios somente nos acordamos de Santa Bárbara cando nos está tronando. Ora, hai persoas que non, que somos máis concienciadas e nos damos conta que temos que estar tamén na cabeza das reivindicacións. E aquí o que pasa é que nos servicios que temos que recibir os cidadáns desas administracións foron tremendamente recortados nestes últimos anos. Falamos da Xustiza, falamos da Sanidade, dos servicios sociais. Foron tremendamente recortados. E na seguridade tamén. Recortados nos salarios traballadores e recortados no número de traballadores que están no servicio. E ao final, os accionistas deberíamos ser os máis interesados en que se lle resolver ese problema aos traballadores, porque sería como mellor disfrutaríamos nos da prestación que nos teñen que dar. Todos os accionistas velan porque os claro, eu creo que os accionistas que somos os cidadáns non deberíamos poñernos tan en contra ou polo menos informarnos debidamente a respeito das reivindicacións que están a facer, porque ao final, por iso eu iniciei a miña intervención falando de que antes da folga xa nos medios de comunicación se estaba a trasladar o grande problema que había na Xusticia que facía que había eses retrasos nos asuntos a tratar, que se estaban suspendendo xuicios, etc. Estou falando concretamente de Vigo, tamén estaba extendido en Galiza, pero concretamente en Vigo. Entón, esa é unha realidade que unha administración, cando despois de tantos anos de recortes, xa non somente se está poñendo en folga ou en actitude reivindicativa o sector como da Sanidade, que foi o que sempre tuvo que estar aí, porque era clamoroso o que estaba a pasar e que os usuarios éramos os que estábamos a sufrindo a situación, en da que os traballadores tamén, porque a acumulación de traballadores tamén teñen un estrés moito maior que repercute no usuario. E son moi responsables no sentido de que é moi raro que haxa unha folga tan... Non digo que isto sexa irresponsable, pero que non é equiparable, porque na sanidade se mobilizan máis na rúa, pero non están fora do posto de traballo. É dicir, é moi raro que haxa... Tamén hubo folgas na sanidade, pero non a ese nivel, porque tamén a gravidade é distinta. Outra cousa é o cuidado permanente que necesitan os enfermos. A responsabilidade dos funcionarios e as funcionarias que saben os efectos que poden ter. Hai que ter en conta, ademais, que na Xustiza hai unha casuística moi peculiar. Cando un fai unha folga na sanidade, non hai máis que damnificados, que persoas perxudicadas. Cando un fai unha folga na Xustiza, hai persoas beneficiadas, que son as persoas que están denunciadas, a persoas que poden estar pendentes dun procedimento que poida determinar a súa culpabilidade ou algo, e persoas que incluso poidan sair da cadea porque os seus procesos non sigan o trámite adecuado. É dicir, hai persoas que se benefician, que lle veñen ben. Isto na sanidade non ocorre. En todo caso, eu teño para min que os servicios públicos, os funcionarios, os servidores públicos, máis que os servicios, os funcionarios, frente a esa mala teoría desde Larra, daquelo de vuelva usted mañana, a mí me dá a impresión de que na Xusticia, pero tamén na Inspección de Hacienda, teño que citar lógicamente a de Traballo, senón quedaría mal os compañeros que nos vexan, ou na Sanidade ou no ensino, funcionan nunha parte ben importante
pola dedicación, pola preparación e mesmo pola xenerosidade de ese funcionario que che vai a sacar o tema adiante, coste o que coste, poñendo esforzo, dedicación, preparación, etc. Eu creo que isto é moi importante. Por eso, sería de desexar que se limasen as perezas e se puxese, en fin, se chegase a ese entendemento. De todas formas, se me permites unha maldade, se me permitides, se esta folga se plantexase As maldades sempre son benvidas. como unha folga contra a administración, neste caso autonómica, están moi longe as eleccións autonómicas como para que isto poda influir na flexibilidade do interlocutor. Porque tamén iso é así. Sí, sí, sí. É dicir, precisamente porque decíamos o empresario quen é, pois o Non Estado. tes ideas, María José, que podes estar pensando en facer outra máis adiante. Nos preguntabas como vai rematar. Pois isto leva camiño de enquistarse ou, non sei, de quedar en tablas, porque ten a sartén polo mango, insisto, a administración. Manuel, para rematar, quedan 2 minutos para a publicidade. No, con respecto á reflexión xeral, hai unha cousa que se tocou así polo camiño e que non quero desaproveitar a oportunidade para chantala en riba da mesa. Vigo ten unha infradotación de servizos públicos evidente en moitos campos. En xeral. Evidente, dito así, en xeral. E eu son un decidido e afervoado partidario de que desaparezan as provincias. Teño que dicir isto como declaración de principios para o que vou, se me entenda o que vou decir a continuación. Digo a continuación, decía a miña avoa, e é un refrán conocido, na terra dos lobos hai que ovear como eles. Non teremos unha dotación de servicios públicos na mentres non sexamos capital de provincia. Polo tanto, sendo absolutamente contrario a que existan as provincias, na mentres existan, a mí me parece que Vigo tiña que dunha vez plantearse a oportunidade de reclamar a capitalidade da provincia de Vigo. Ou senón aquela quinta provincia que tamén demandaches ti mesmo durante A quinta anos. provincia. Ou un estatuto de grande cidade, como pois teñen Gijón, Elche, ou outras cidades que teñen para ter os que Abel mesmos Caballero dereitos. levaba no seu programa electoral, penso que na primeira legislatura, ese estatuto de grandes cidades precisamente para conseguir Pero que hai eso. unha fórmula, Non prosperou ademais, para aínda. facelo. Sí, o mellor hai que engadir que evidentemente, cando falamos de Vigo, estou convencido que está estando o vosso ánimo, estamos falando de todo o sur da provincia de Pontevedra. Non sei, vamos a ver, as provincias arrancan no nolo de 1833 con don Javier de Burgos. Pois mira que non cambiou o conto desde aquela. Na aldea onde eu nacín, nun puebliño perdido de Sober, seguramente vivían 80 ou 90 personas. Hoxe viven 4. Bueno, pois todo iso ten cambiado tanto que despois dunha administración autonómica, dunha configuración, dunha nación descentralizada, tería todo o sentido cambiar ese esquema. Por que? Porque xa, ademais, as tecnoloxías, os medios de comunicación, estamos a preto de Santiago, o sea, non é necesario, non sei, ten que variar a organización, pero en todo caso, mentras non varíe, temos que pensar que a gran, seguramente non é a palabra precisa, pero a gran conurbación de Galicia é Vigo, Bayona, ou A Guarda, ou Tui, ou Porriño, ou Puentareas, ou Salvaterra, están vencellados a Vigo, donde a xente ven a traballar, donde a xente ten estes povos como vila dormitorio, como aldea dormitorio. As circunscripcións eclesiásticas son moito máis lóxicas niso, no caso de Galicia. Eu quería recordar que o tema do debate de Vigo como recoñecerlle un estatuto de grande cidade, no? Se deu na última reforma de partidos judiciais que se fixo e mesmo foi a razón o que máis justificou incluso o establecimento en Vigo do xulgado do mercantil, é dicir, no apartado da xustiza, aínda que queda, porque hai moita deficiencia, hai necesidade incluso recoñecido polo Colexio de Abogados e de xueces e fiscais de xueces e de xulgados en Vigo, por exemplo, eu recordo que na polémica de si ou non
o xulgado mercantil en Vigo se considerou que era preciso polas características da nosa cidade, aínda non sendo capital de provincia, tiña que ter en consideración o que era a realidade socioeconómica que tiñamos aquí, non? Estes son problemas de fondo que afectan a cuestións puntuais e que casi nunca se lembran, pero é importante porque se deixas este punto de vista, ademais é todo como unha especie de déjà vu. Brevísimo. Eu que podería recordarvos o difícil que foi traer a sección da Audiencia Provincial para aquí. É xusto dicilo, en parte gracias ao apoio de don Francisco Álvarez Cascos, que como el quería leválas de Oviedo para Gijón, donde el era, tamén se implicou moitísimo, e, bueno, son unha realidade. E tamén recordamos as manifestacións en Pontevedra, cando algunhas parte da administración judicial tiña que vir obligatoriamente, porque non podía ser de outra maneira, a Vigo. Vamos facer un alto, enseguida volvemos e falamos de máis cousas. Vaya giro que deu ao debate falando da xustiza a de novo falar da quinta provincia. Pero porque os funcionarios, a infradotación de funcionarios é evidente en Vigo en todos os servicios. Por aí ven a cousa. Bueno, pues non sabemos se seguiremos esa liña de debate. Vamos a ver que pasa a volta da publicidade.